Un régimen de descomposición, a monarquía y o Borbón simbolizaron perfectamente o carácter arcaico, antidemocrático e corrupto do sistema político español. É o momento de abrir as portas a unha democracia avanzada, avanzar nos dereitos da xente e nos dereitos dos povos, porque para nós significa recoñecer o dereito da Galiza a decidir libremente o seu futuro. Queremos sumarnos a todos os actos e movilizacións que están a ter lugar simultáneamente na Galiza, Euskal Herria e Cataluña, como xeito de contestación a un Estado español que nega reiteradamente as nosas respectivas realidades nacionais. ¡Avante coa República Galega!